CIE de Vigo viviu durante moitos anos unha estrategia especuladora de destruir tecido industrial para convertilo en vivenda residencial. Isto pasou coa fábrica Álvarez, o novo plan xeral consigna a construcción de vivenda libre, e tamén pasou no seu día con Alfageme, co que era a antiga fábrica de conservas, coa que o noso grupo municipal mantivo coa plantilla, que mantivose unha xuntanza de traballo. A plantilla, máis de 80 persoas, aínda se lle adeudan 6 millóns de euros en conceptos da liquidación no ano 2010-2011, cando se empezou a falar da paralización da actividade económica. No pleno do Concello de Vigo, no 2010, se levou un acordo no que plantexaba que, como non se estaban cumplindo as cuestións relacionadas coa construción dunha nova planta para Alfageme que permitirá recolocar os traballadores, no caso da liquidación se pudera facer fronte tamén a esas débedas que se estaban xa contraindo coa plantilla mediante o uso dos aproveitamentos lucrativos do convenio urbanístico que asinara o Concello de Vigo e os futuros promotores. Hoxe en día esas débedas existen e os traballadores e as traballadoras de Alfageme iniciaron un proceso judicial para que aconteza o mesmo que aconteceu con Álvarez, que ao final se lle recoñeza aos traballadores eses dereitos e se lle indemnice pola destrucción dos seus postos de traballo. Esperemos que o caso de Alfageme non sexa tan longo no tempo como foi con Álvarez, o noso grupo municipal vai axudalo, se vai votar todo o seu traballo para que estos dereitos sexan a través do recoñecemento do acordo do pleno, que sexa o Concello de Vigo que asuma que colaborou na destrucción do traballo regulado e do traballo industrial en esta planta simplemente para convertir en un terreno especulativo para a vivenda privada. E, dende logo, todo o noso apoio ao colectivo de traballadores e traballadoras de Alfageme e todo tamén a nosa vontade de que, a través da expresión política, podamos convertir xa o problema de Alfageme nunha solución inmediata, que é o que está demandando, como digo, traballadores que levan moitos anos vindicando o que se desadeudan en concepto de liquidación.